últimas fixacións e pinceladas. Aquí facendo un pouco o que podemos, nos últimos retoques, esperando que sexa todo un éxito. Pues mira, super nerviosos, yo casi ya, vamos, ni doy hablado, y bueno, pero bueno, merece la pena. Nos momentos previos a sair a pasarela. Terminar de soltar las pinzas y ya está. A pasarela. Con luces, música e monxes despoxándose das súas vestimentas, arrincou en Monforte a pasarela monumental que na súa segunda edición destacou por unha posta en escena de espectáculo, cos escolapios de fondo. É un concepto distinto ao do ano pasado, non? É unha pasarela, como ben dices, espectáculo, non? Onde pois o tema de iluminación, sombras e os xogos, as proyeccións na fachada pois dos escolapios vai ser un actor principal. Xogo de luces que combinou a perfección cos brillos e pedrerías dos looks das 30 tendas participantes do Centro Comercial Urbano de Monforte, 5 delas doutro tipo que non era roupa. Tenemos aí tamén os niños que llevan como carpetas, como se estuvieran estudiando de outra academia, ¿no? Entonces, en sí es no solo moda, sino intentar englobar todo lo que tiene el Centro Comercial Urbano. Para nosotros, pues un poco que la gente nos conozca, que sepa un poquito de nosotros, que vean que tenemos una calidad muy buena de comercio. Calidade da moda monfortina que luciu con máis forza sobre a pasarela grazas aos 25 modelos profesionais, entre eles 5 nenos e 5 modelos de tallas grandes. Entre os rostros máis coñecidos, o monfortino Adriano López e as venezolanas, os Deni Yecerra e Carmen Julia. Todos desfilaron con peiteados e maquillaxes tamén de profesionais locais. Que se vexa todo o noso traballo, aunque temos moi pouco tempo para que se vexa, pero bueno, é importante, estamos contentas, moi contentas. Para cadar este escaparate de espectáculos, organizadores contaron cun equipo de reputada experiencia en moda e arte dirixido pola estilista Luz Luaya. Lo máis importante é que todo o Centro Comercial Urbano, todos os comercios, han formado parte dese equipo artístico. Como unha película que tienes a 80 personas trabajando para ti, pois isto é o que ha feito que isto sea posible. Poucos monfortinos quedaron a noite do sábado nas súas casas para seguir en directo esta gran cita coa moda local, na que tamén houve proxección de vídeos de promoción sobre a Ribeira Sacra. Digamos que isto é un escaparate que hoxe, para xente que ven aquí a velo en directo, digamos, pero que ten unha proxección, pois eso, que podes chegar hoxe en día a calquera parte do mundo, xente de Monforte que está fora de aquí, e, bueno, penso que son actividades que son boas, non só para o comercio, sino para Monforte, para a Ribeira Sacra, para poñer en valor un pouco que esta terra. Os que non puideron estar en Monforte este día poderán ver a gala íntegra nos próximos días na canle do YouTube da Fundación TIC, que grabou e realizou o evento dentro do seu apoio ao comercio da provincia.